importante, non, dentro do que é a Liga, porque xogamos contra un dos rivais directos para o ascenso, e no que intentaremos manter esa boa xeira de resultados positivos que estamos a cadar, e que será un partido, pois, como casi todo, non? Moi importante, e no que nos xogamos moito para ir pasiño a pasiño, acercándonos a ese gran objetivo que é o ascenso de categoría. Pero, a parte da importancia dese partido, temos que falar de un acto que vai ter lugar no descanso do mismo, non? Que é a presentación da nosa base, da nosa canteira, que é un dos alicerces do club e é un dos grandes, digamos, obxectivos que temos neste club, que é fomentar a canteira, que a canteira cada vez sexa mellor, adestre mellores condicións, teña unhas mellores condicións, e que así co tempo, porque sabemos que é un obxectivo a medio e largo plazo, que podan ir salindo xogadores que nutran ao primeiro equipo, non? Este ano dimos un paso moi importante vindo para estas instalaciones do Colexio Miraflores, que é, digamos, a nosa mini cidade deportiva, non? Para que a calidade dos adestramentos pois vaya en aumento e os nosos xogadores e a nosa base este máis a gusto. Entón, como xa dicía, este domingo vai ter lugar a presentación de todos os equipos da base. En total son 12 equipos, máis 3 equipos de fútbol sala, que é un convenio que temos co Colegio Josefinas, e a nosa escoliña, que tamén adestra nestas instalacións, que son nenos de 4 a 6 anos, e que para nós é un orgullo, non, ter toda esta base que está con nós, que son uns 280 rapaces os que manexa ahora a nosa estrutura da base, e que o domingo van ter ese recoñecemento, non, de poder ir ao Couto, que esperemos que moitos deles podan nun futuro xogar ali, e recibir o homenaxe e o cariño da nosa afición. Pois, Diego, que é o noso coordinador, pois, se quere comentar algo máis sobre ese tema do domingo. Nada, por a miña parte, simplemente destacar que é unha boa oportunidade para agruparnos, xuntarnos, vernos as caras, identificarnos como membros de un club, como membros dunha comunidade, identificándonos con os colores, con os proxectos, cun proxecto e con os obxectivos comuns. E os rapaces falles moita ilusión saltar ao campo do Couto, aunque só sea para unha presentación, conocer o estadio, onde xoga o noso estadio, onde xoga o primeiro equipo do club. Eu penso que a afición tamén lle vai facer ilusión, vai a gustar ver a este importante número de rapaces que están adestrando con nós cada día. Que sea unha gran festa da base o próximo domingo no Couto.